foi unha lección para todo o mundo, non? Entón non é unha cuestión, este problema non é meu, era un problema de todos, porque o mar non é de ninguén, non? O mar é de todos. Foi a gota que colmou o vaso, non? Xa xente non podía máis, estaba tranquila esa situación. Entón a reacción popular foi moi emocionante, non? Todo o mundo na rúa, todo o mundo traballando, todo o mundo organizado. E é así como teñen que ser as cousas. Sí. Sobre todo cheiro. Estabas en estivés, cheiraba a carpetronado. E o segundo peor era a xente que non quería ver o mar. Estabas sentindo ese cheiro e dixía, ai, na televisión que xa está todo limpo. Vos que facedes aí na limpiando? E a xente prefería querer o que estaba contando a televisión que o que podías mirar solo con mirar para o mar ou con mirar para a parede ou con cheiro da vida. A experiencia de aí 10 anos demostra que hai que facelo a partir da xente. Que non se... de Camelle sabedes que é o único, é o gran inocente da tragedia do Prestixo, porque morreu o día 28, que é o día dos santos inocentes. Hai quen di que se deixou morrer porque precisaba medicarse con Sintrón e non foi a medicarse, e apareceu morto na súa casa de Camelle o día 28 de dezembro do ano do Prestixo. Hai que... Non é da mesma cor. Había 10 anos que pasara do Prestixo e que nosotros aí vamos non había moitas iniciativas educativas, polo menos non coordinadas. Así que varios profesores puxémonos de acordo para montar o Desprestige Deseducación. En que iba a consistir? Sería un acto que tería lugar en Laxe, no auditorio, que foi onde todo comezou, e posteriormente na praia. No auditorio tiñamos 5 intervencións culturais coordinadas por 5 artistas e 5 alumnos que participaran da cadea humana hai 10 anos. Cada artista con cada alumno presentaba ao seu centro e o seu centro a súa vez facía unha intervención. Houbo de distintos tipos, vídeo documental, como fixeron os de Baio, un tema musical con graffiti, Terra de Xallas, o Instituto de Santa Comba. Unha presentación en vídeo con fotos que fixeron os do CPI de Laxe, introducida por un tema musical de Mini Emero. Un número musical que foi un zambombazo do Instituto Antón Fraguas, Bacharelato de Artes, en Santiago. Unhas cantantes, unhas bailarinas, uns músicos alucinantes. Galernas cheas de monte, siguen pasando diante de nós. Responsables, irresponsables en suizo. Incompetencia, vergoña, trolas, bolas, mentiras. E logo estábamos nós, que solemos facer vídeo, pero esta vez nos animamos a facer unha obra de teatro. Puxémonos as pilas e escribimos, montamos e ensaiamos unha obra de teatro completiña. Bueno, 15 minutos de actuación, pero na que todo o mundo participou disfrazado, representando os papeles máis importantes que existiron na realidade fai 10 anos cando se fundiu o Prestige. Foi unha visión personal, moi propia do Club do Antifaz, deste grupo de alumnos que cada semana se xunta para crear críticamente un producto. Desta volta, pois esta peciña de teatro. Na praia, entrega de maletas e despois formar a palabra vidas. A entrega de maletas era un acto simbólico. Considerábamos que había que traspasar un material audiovisual que está un poquinho perdido e concentrámolo. Eso foi un labor de documentación impresionante que fixo Carlos Santiago coa idea de poder espallalo por todos os centros. Despois tiñamos a pretensión de volver a facer a palabra vidas a pesar de que a predición climatolóxica era terrible, de que era bastante difícil de coordinar. No obstante, gracias ao fotógrafo Gabriel Tizón e a coordinación de Brais, puidemos todos estendernos na praia e facer esa palabra. Primeiro, a nosa actuación, que ensaiaron dous días, e seguir tamén ten moito mérito. O meu traballo da obra de teatro foi... Fíxeme moitos nervios ter que aprender o papel que tiña, que era da narradora, e despois ver que non daba salido nos ensaios hasta que o jueves pois deu salido dúas ou tres veces ao final, chegar ali a borralo foi algo que
me sentou super ben porque foi moi complicado organizarlo todo. O que máis me gustou foi cando tocaron os músicos Minimais o seu compañeiro con instrumento antigo. Saco como o máis positivo que me transmitiron todos foi as súas experiencias fai 10 anos con o movemento do Prestige. Destaco a historia que contou aquel señor que se chamaba Mini, que falaba sobre a súa propia experiencia, sobre un punto de vista máis adulto co de todos. E creo que esa foi a parte na que me fixo realmente saber o que pasou fai 10 anos. Negro morte, vai tinsindo en esas frontes a suor. Desolación. No porto. A maleta de Miñanai, esta maleta é de Miñanai, dos anos 60. A parte do acto na que nos entregaron as maletas consistiu en que un exalumno que participou na cadea humana de hai 10 anos entregaba unha maleta con material do Prestige a un representante de cada instituto. Nese momento comezou a chover un montón, pero tuvemos que aguantar ali toda esa compostura ata que escampou un pouco. Acabamos todos empapados e despois Carlos Blanco reparteu tamén estas fichas que conteñen o que ten cada maleta. As redes quedaron sen labor. Na maleta hai un libro con poesías e debuxos, un DVD con curtas que se gravaron daquela época e dous libros con publicacións tamén de hai 10 anos. E por último hai aquí unha funda para gardar CDs que no que temos que gardar todos os traballos que fagamos relacionados como este. Parece peixe. Dai bota. Unha jabota. Unha jabota. Quedou aí un pouco como un símbolo de toda a vida que morreu. E agora imos facer a palabra vida, pero imos sumar un S, manipular vidas, que xa é as vosas vidas, como están sendo, as nosas vidas como están sendo. Entón é un pouco a metáfora de a vida do mar e a nosa vida, que é tan importante ou máis, vale? Que temos que pelear entre todos e entre nós. Esta é un pouco a idea, por iso imos facer agora a foto da palabra vidas na playa, e un pouco tamén en homenaxe a todo o que morreu daquela e que non ten que volver a pasar, vale? Quedaron esos hoyos a ilusión. No me canso de soñar que cuando salga el sol, la playa limpiará y apague o meu televisor que de tanta dor. Para de chorar, nunca más, nunca más, nunca más. Amaré a canalla, dos piratas da mar. Lugar, din que por aquí isto xa pasou. Din que choraba o mar,
de solidar. Pero bueno, a mí me gustó moito o acto de hoxe, tamén o quería dicir. O humor é unha boa arma para reflexionar incluso sobre as cousas serias, non? Algo seguir pasando por aí diante con o mesmo perigo. Seguimos no mesmo perigo, as que agora estamos máis preocupados do posto de traballo. Bueno, en todo caso, vos sodes a... vos sodes o futuro, nos o pasado, o presente.